Señor presidente, señor Núñez, o conselleiro de Medio Rural preguntaba agora por estas camisetas que poñen Poligal, a ver o que significaba isto, entonces imos ter que facer algo de pedagogía. Comezo por saludar os traballadores e as traballadoras de Poligal e de Boch que nos acompañan hoxe nesta sesión plenaria. Comezo por Boch, explicando que Boch é, ademais dunha empresa de electrodomésticos, unha xigantesca empresa de teleoperadoras que, concretamente na área metropolitana de Vigo, dá emprego a máis de 2.000 persoas, sendo así a segunda empresa por número de traballadores máis importante da propia área metropolitana de Vigo. Ben, esta empresa acaba de botar á rúa a 200 persoas contratadas por medio dunha ETT e acaba de anunciar un ERE de máis de 800 persoas. Estuvemos reunidos en varias ocasións con elas e na última delas, a semana pasada, lles dixemos se querían trasladarlle directamente algo ao presidente da Xunta de Galicia, pero lles advertimos que solamente tiñamos 3 minutos. E entón as traballadoras nos dixeron que en 3 minutos elas tiñan tempo suficiente para venderlle ao presidente da Xunta de Galicia un router, unha wifi de 100 megas e hasta unha Thermomix, non? Hasta ese punto son elas boas, eficientes teleoperadoras. A min bástame un minuto para vender o bon traballo que fan, en primeiro lugar, porque son as mellores teleoperadoras de Europa. Son as que teñen o máis alto índice de productividade, son as máis persuasivas e as que son capaces de facer mellor o seu traballo. Por esa razón, este sector dá emprego en Galicia a máis de 10.000 persoas neste momento. En segundo lugar, son as que teñen a mellor formación técnica, e son as mellor preparadas para poder ofrecer ese servicio e de aí eses datos de productividade. E finalmente, porque son plurilingües, porque ofrecen un servicio en castelán, pero tamén ofrecen a nosa propia lingua e ademais falan varias linguas a maiores, polo tanto prestan un servicio que é dificilmente parangolable no resto de Europa. E a pregunta que nos facemos é: cal é o premio a esa excelencia profesional? A precariedade laboral, esa é a resposta. É o maltrato dun traballo dun sector absolutamente precarizado. Decir teleoperadora igual que decir camareira é saber que están sometidos a unha alta precariedade e, desde logo, a máis alta fraude empresarial. En segundo lugar, fañes contratos a tempo parcial, pero con un número de horas tan elevado que non lles permite ter un segundo contrato de traballo, pero ademais con uns soldos tan baixos que non lles permiten chegar sen apuros a final de mes. Contrátanas por medio de empresas de traballo temporal, co cal se lucran terceiros do seu propio traballo, e todo isto nun sector profundamente feminizado, onde unha vez máis as mulleres son o eslabón débil da cadena productiva e da cadena laboral. Todo isto mentre empresas como Boch, pero tamén Atento ou Excel, siguen maximizando os seus beneficios, mentras que está pasando? O que está pasando neste momento é a deslocalización empresarial deste servicio cara a Exipto ou a Colombia, cando realmente ese servicio se presta en mellor que ningún lado na propia Galicia. Unha deslocalización que tamén é algo que non é patrimonio exclusivo de Boch, senón tamén de Poligal, e por iso traemos hoxe tamén aquí as súas reivindicacións. Poligal en Ferrolterra foi todo un símbolo despois da reconversión industrial de que era posible facer traballo con innovación, desenvolvemento e investigación, crear traballo industrial de carácter cualificado, e así se apostou incluso orzamentariamente mediante subvencións por empresas como Poligal, que hoxe son punteiras en Europa. Cal é o contrapunto a esta excelencia industrial que supuxo Poligal e supón Poligal hoxe en día? En primeiro lugar, por parte da empresa, a deslocalización a Portugal e Polonia en fábricas do grupo que se nutriron e formaron en Narón levando a súa tecnoloxía, a nosa tecnoloxía, pagada tamén e subvencionada con diñeiros públicos ao estranxeiro. En segundo lugar, vou rematando, deixar na rúa a 120 persoas traballadoras e as súas familias sin darlles un futuro ou un porvir. En terceiro lugar, defraudar as administracións públicas como consecuencia de ter elevadas subvencións e agora deslocalizar a produción. E finalmente, estafar os traballadores, porque xa no ano 2012 sufriron un ERE e eles aceptaron, en primeiro lugar, a reducción de postos de traballo e, en segundo lugar, estar varios meses sin cobrar a cambio de que a propia empresa fixese investimentos que nunca fixo. E todo para que? Para que un empresario teña longos e altos beneficios empresariais, porque a empresa non está neste momento nunha situación de quebra. Por lo tanto, a pregunta que lle facemos é moi clara. Onde está a Xunta de Galicia para defender as teleoperadoras? Onde está a Xunta de Galicia para defender o emprego industrial? Onde está a Xunta de Galicia para loitar contra a deslocalización de empresas, de defender a calidade do emprego industrial e de servicios en Galicia, señor Núñez? Gracias.